Noia vai celebrar un festival de Nadal benéfico cun tributo a Queen. Será o domingo 11 de decembro ás 7 da tarde nas instalacións da Sociedade Liceo. Estará organizado pola Asociación Cultural Kitis Katis, en colaboración coa Concellería de Deportes. Vai a ser unha temática de tributo a Queen, aquel grupo da década 70 e 80, que moitos conocemos, pero os nenos non. Entón é importante tamén que sepan bailes novos e outros estilos de música, ¿no? Todo recadado a través da venda das entradas e sorteos de agasallos irá destinado á Asociación Galega de Heteroplasia Ósea Progresiva e á Fundación Fundame. A segunda vía de recaudación serán as rifas. As rifas venderánse no propio festival, a entrada e despois tamén nos descansos, supoño, seguramente, que serán a €1 cada rifa e os regalos serán cedidos por casas comerciais da nosa contorna e tamén o Concello de Noia que nos dará uns bonos por valor de €50 cada un, cun total de 6 bonos. Dende o Concello sempre estamos dispostos a botar unha man con este tipo de galas benéficas que creemos que son importantes para que se siga traballando na investigación das enfermidades raras para poder avanzar na súa cura, non?